Facer memoria, un podcast de historias contadas en primeira persoa. A segunda edición de Facer Memoria comezou no mes de setembro do 2022 no concello de Mañón. As primeiras veces que pasei por Mañón, ni sequera sabía que ese era o nome do concello. Ia no tren, no Cebe, desde Ferrol, e vía o barqueiro pola ventá, e pensaba que ese sería un bo sitio para facer unha parada. Daquela non sabía que a estaca de Bares pertencía ao concello de Mañón, nin que cando atravesaba a Serra da Faladoira agochaba no seu nome a lenda da pena faladora. O mar, mesmo que entra na ría e queda calmo alí, marca os devalos da existencia das parroquias mariñeiras como Mogor. Pesca, marisqueo, naufraxios, bases militares e as lembranzas dunha terrible galerna do Cantábrico que deixa a súa pegada na memoria colectiva. Poixiño sí que nos falaba moito tamén da galerna, porque claro, é algo moi coñecido. Ai, sí. Ai, a galerna. Vos collamos saudades de... Sí, me acordo porque teu pai daquela andaba ao mar. Meu pai era mariñeiro. Cando foi a galerna. Andaba na Luarquesa, no Vicelo. E acórdome que o dueño da Luarquesa, o señor Bonifacio, do Cantón, lle chamaban, ofreceu a Virgen de Fátima, que lla levaría para a iglesia. E comprou unha Virgen de Fátima que estuvo exposta ali na casa, que tiña unha porta de cristal, podía ir toda a xente vela, e despois houve unha procesión e levaron para a iglesia, porque gracias a Dios non lles pasou nada ao Luarquesa, porque era unha suerte que estaban cerca da costa e puideron recalar, creo que foi en Avilés ou un barco daqui do barqueiro que mandaba o Corná. Sí. sí. E iban 9 personas, que entre elas 3 cuñados meus e eso. Iban 9 personas da mesma familia, bueno, todos parientes. E estuveron 3 días perdidos, que todos os daban por mortos. 3 días, hasta que un día vironos a chejar pola punta da barra, por aí adiante. Nadie sabía deles. Sí. A ver, daqui do barqueiro non morreu xente, me parece, pero Que do se Vicelo despasante desa zona non tampouco. Non, porque non fixeron da Torres que iba a Nice, Non te quero no barco. E salváronos un barco francés, que lle chamaba Lucien, o patrón. Sí. E salvounos, e despois cando a Nice tuvo, que era o Apollo, andaba por aí, cando tuvo un filho, puxo-le de Luciano. Acordándose do capitán do barco que o salvou, porque estaban xa a pique de... Aquí os daqui do barqueiro despois fixeron unha festa do Carmen, vestíronse todos con augas con roupa da hora. E foron para a iglesia velar a Virgen do Carmen, non sei cantas horas, unha noite, mas un día, me parece. Claro que foi no 61. Sí, foron 61. Sí, foi 61. Eu acórdome que de ver o maíz, porque daquela botábamos maíz, e bueno, eu acórdome que as persoas son todos, deixo Antes de internet e das redes sociais, antes de que a vida virtual fose gañándolle espazo á vida presencial, as feiras eran lugares de encontro onde se intercambiaban noticias, conversas e tratos. Nas Grañas do Sor hai unhas casetas que dan testemuña da importancia que nun tempo tivo a feira naquel lugar. Unhas casetas que hoxe están abandonadas e que a veciñanza leva anos loitando por recuperar. No 60 empezou a baixar, porque empezaron a vir autobuses para as Pontes a San Claudio, Mera. Para as Pontes chegaron a salir de aquí 5 autobuses. Entón empezaron a baixar e o 69 acabouse, houve unha epidemia de animales e a Guardia Civil a partir de setembro dos anos 69 acabouse a feira, pero foi unha gran feira, polos anos, pola década dos 50 era unha feira moi grande, había cantidad de xente. E un primo meu e eu contamos os postos que había de fruta. E 100 postos de fruta había aí, agora onde dimos a volta na iglesia había o cementerio.
que viñan de bravos. Sí que tenía un recuerdo. A escuela, no Porto Vello, que era 2 kilómetros. Entonces os nativos éramos 30, e católicos todos na escuela. E sempre facía moita gracia que viña un señor que era da Ferrososa, pertenente a Lugo, nun burro arrastrando os pesos do de la alto. Entonces, porque o señor había de burro que era igual, porque tiña que levantar os pesos, pobre burro non podía con o señor. Por lo que decides aquí había moita xente que viña de paso, non? Que viña a Viña Guadalix, de feiras, a traer fruta, decías, a traer. Os señores que viñan con burro viñan vender as peras. Vale. Para nada para de fruta, non. Chegando a Desde cando, desde tiña de viveiros. Ajá. E aquí que se vendía? E aquí como se vendía? Supermercati? Todos teníamos animais. Claro. E terneros. As miñas lembranzas das feiras son lembranzas do meu avó, que adoitaba ir ás feiras da contorna coa excusa de mercar queixo e chourizo. En realidade quería estar coa xente, inda que fose de paso, entre o barullo e o ambiente de festa. Os autobuses levaban na parte de arriba, levaban a xente na parte de arriba. Entón había unha escalera. Entón, o fondo home botou a correr e enganchouse na escalera. Ese era o noso abuelo, que iba a todas as feiras ás Pontes. E andaba no trato do gando. Entón compraba e vendía, levaba tamén os queixos da súa casa, os ovos e iso. E un día perdeu o coche da feira, e claro, ele até non quería vir. E entón botouse a correr, enganchouse nas escaleiras, e romperonlle os zapatos, o pobre foi a arrastro, e rompeu os zapatos todos. Ir a arrastro no coche da feira. A ver, desfixo os zapatos, quedou enganchado á escalera do autobús. E despois, con esa crise de nervios, non o daban sacado, quedou aí enganchado. Entón, iso apareceu nunha crónica da Voz de Galicia. Crónica que ele recortou do xornal e guardou na casa. Un neto leu aquilo, porque non poñía nomes e apelidos, estaba ambientado por aquí, e chamoulle a atención, claro. Ostras, non, quen sería este? Quen sería este? Isto tratando quen pasou, de que casa era? Entón, nosos pais, seu pai, miña mãe, contaron que era da nosa casa, vaya, Eu recordo que iba todas as feiras ás Pontes, todas. E bueno, dedicábase ao trato do gando. Ele compraba e vendía, e tiña unha libreta donde ele tiña as súas cuentas. Ensinou nosa prima, donde ele tiña as súas cuentas. E gustoume moito vela porque a mí reflejaba o que lle deran os ovos, o que lle dará aquel becerro, o que lle dará aquela vaca, o que lle deran aqueles pitos, o que lle dera... reflejaba todo iso. E tiña outra que tamén reflejaba outras historias que lle pasaron con xente, anécdotas que lle pasaron, que non se deben dar nombres nin, pero sí que viñan con nombres e apellidos e fecha a máis o que lle sucedera, que me afectou moito vela tamén. E teño moi bons recuerdos dela, mas de miña avó, que era morreu cando tiña fiche. A avó. Facer memoria, reconstruindo a historia dos lugares a través das lembranzas das persoas que os habitan.
Os bandoleiros, persoas fora da lei, desafiantes cunha xustiza que poucas veces era favorable a quen non tiña cartos, chegaron a gozar dun renome que atravesou a barreira do paso do tempo. Ese foi o caso de Toribio Mámez Casanova, das Grañas do Sor. A súa falcatruada de roubarlle a roupa a un indiano defunto quedou inmortalizada nos contos e mesmo na peza Las galas del difunto, de Valle Inclán. Mais de 100 anos despois, aínda topamos a súa pegada nas lembranzas da comunidade. Hai Toribio tamén, si. Toribio foi un bandolero moi conocido. Valle Inclán escribeu sobre el. Nas Pontes hai un mural destes nunha casa feito de Toribio. Si, para a xente non che estaba en contra del, A maioría da xente admiraba a Toribio. Desenterrou un cadáver a noite que o enterraron, parece, e presentouse nunha festa co traxe do artista. Dixo, este traxe ir para a terra, me cago. E desenterrou e presentouse co traxe do... De aí foi onde Valle Inclán sacou a historia ese novelou na... Que eso parece verdad, que cóntalo e deixes un cuento. Miña abuela naceu no 1890 e algo, entonces parece ser que cando era pequena que o veu un par de veces. Entonces a xente maior como que lle metía medo. Ten cuidado que vai vir Toribio. Igual era que lle metían o mesmo que se metía medo dos escapados. Sí, foi ningún criminal. Claro, cargou unhas culpas que ele non tiña cando fora de que roubaran a casa do cura, non que mataran a criada. Mataron a criada, exactamente. E cargaron o paquete a ele. Creouse unha leyenda así un pouco... Agora que para desenterrar o morto hai que ter valor, Os bendito, Sí. Pero veo aquel traxe tan bon, dixo, este non se me escapa, Ir para a terra isto, bueno. O mural este que hai nas Pontes, está aí que a pega máis que o traxe. Pega, sí. Es que tiña unha pega que estaba enseñada a pega para roubar a... Desde o momento no que contamos unha historia, estamos poñendo algo noso, algo que cambia os feitos. Resulta inevitable, inda que non sexa a nosa primeira intención. Temos tendencia a amañar o que non nos gusta, a engadir detalles, a crear personaxes fora do común. Ese é o mecanismo das ficcións que nos conmoven, que nos ofrecen unha realidade mellorada segundo o gusto do público. Véñenme estas ideas á cabeza despois da entrevista que mantivemos con Hixinio Puentes, cronista oficial de Mañón e autor do libro O bandido Casanova. Eu xoguei un pouquiño porque o seu nome era Mamé de Casanova e, bueno, como coñecemos na historia outros Casanovas tamén así, non? E el tiña un pouco de sesapil E foi este o que escribí cando foi o da morte, esta da criada, que decía que non fora el, realmente. Eu digo que non foi el, sí, porque como estás investigando, sei máis ou menos con que armas atacaron, que foron uns bestos, porque non botaron a porta abaixo, fixeron un butrón na parede, claro. E incluso hubo tiroteo a través do butrón, de dentro para fora, entre o cura que tal, pum, pum. E el tiña que levar unha escopeta, que lle arrebatou a outro da man, pero a criada mataron un tiro de pistola, non foi de escopeta, el non foi o seu pai. Lourenzo Balseiro de Fra, seu pai natural. Pero, bueno, o día que presentamos nas Grañas, tuvemos un medio rifirrafe con tal Pedro Balseiro, que decía que isto non era así, nin era así. É que iso é moi interesante, ver como a memoria oral funciona dunha maneira, sabes, ou como se van contando as cousas, xa queda como feito algo, que o mellor na realidade non pasou así. Algúnha vez ten estado a Garda Civil, que andaba na súa procura comendo na feira de Mañón, onde o campo da feira na Casa do Forte, que agora está pechada, e ele estar comendo ali con eles. E entón despois, ao rematar, preguntaban os gardas aos da casa, viron por aquí a Toribio? Non viron, se isto vai un rato comendo con vostedes aí na mesa. Pero, bueno, son cousas que falan, non sabemos o que é de certo, non? Busquei polos cemiterios nos libros de rexistro na Coruña, aquí en moitos sitios, a ver se ele estaba por aí soterrado.
ou a final del non se sabe. Non se sabe. Cumpliu unha cadena perpetua que son 25 anos, máis ou menos entre o 3 e o 28. Pero se sale no 28 e despois anda traballando algo por aí no ferrocarril Coruña-Zamora. Tamén me falaba un que vivía aí xunto á playa de Esteiro. Contábame que el coñecera a Toribio na Coruña de limpabotas na calle de Olmos. E, bueno, quero pensar que despois de contado veo a República e veo a Guerra Civil e entonces este home non ten solución, non ten para onde ir. Acabase nin pode emigrar, como pensaría en algún momento, porque os de Grañas, o mesmo que os de aquí, todos os que tuveron posibles económicos ou xente que lles poidera emprestar uns cartos, foron todos a Cuba, todos. Por eso, de feito, tamén, o traxe era un habanero. Claro. Era un indiano que chegara de lá, non? Tamén chegaría enfermo, por eso morreu pronto, e así que ele era unha persona, non sei se era moi arroutada, pero era moi lanzado. Pero sobre todo tamén é o poder de que ten de aglutinar, sabes, toda a memoria desa época, a memoria oral, en relación a unha persoa, sabes? Todo o mito que se crea, moitas cousas serían verdade, pero tamén outras cousas que eso, que che comentaba, que lle foron adxudicando, todo o que promoveu nesa época, sabes? Ves toda o que se dedique que foi el, o que di que non, o, bueno, ti desto dedicaches un montón. Pero non é xusto que o lugar das Grañas quede ligado únicamente á figura dese ladrón, por moita literatura que inspirase. Tal e como nos sinalaba Bernardo nas Grañas, o movemento veciñal da zona, que loita por recuperar o seu patrimonio, a súa tradición, por manter eses momentos de xuntanza nos que se contan as vidas, tamén merece o seu recoñecemento. Que pasa que non me Eso xa lo dixete, non me gusta a identificación. Claro. Identifícanos o turismo. Claro. E iso foi unha anécdota. A min gustame máis as persoas que aí a partir dos anos 60 que se moveron, que fixeron moitas viaxes ás institucións e abriron moitas portas e moitas outras se pecharon. Entón, pois, dotaron esta nosa zona de luz eléctrica, de vías de comunicación. Hai un paisano teu, que se chamaba Julio, que tomou a iniciativa de facer unha obra aquí a 4 kilómetros que se chama a Ponte Segali. Entón, hoxe, vemos esa Ponte Segali e cruzamos electricamente de un lado do outro. Aquí hai xente que o recorda moito mellor que min, pero eu recordo perfectamente cruzar aquela bella ponte de madeira e cruzar tamén polo río o que non se podía levar por encima da ponte. Entón, tú imagina o que significou aquí para a nosa zona, para a nosa parroquia, para a parroquia de Mañón, para Caravanas, para San Andaleón, facer esa ponte. Eses non son os turismos. Iso é a épica dun sitio. Por iso aquí, agora neste encontro, está toda esta xente. Claro. E fíxate que ali na parede está un cadro do movimento asociativo que houve tradicionalmente aquí. Os nosos avós fundaron esas sociedades na noite dos tempos patas. Pois agora, casi 100 anos despois, estamos nos aquí vivindo este encontro contigo. Que máis Fernando, esa sociedade foi fundada o 4 de marzo do... Non sei que fai 10 anos, foi fundada no Centro Gallego da Habana. É que o que estás te dicindo, Bernardo, para xente como a mí, non? Que vamos polo mundo buscando historias. Efectivamente, é moi interesante o que estás dicindo, porque é como funciona a memoria a nosa
Facer memoria, conformando a nosa historia a través das pequenas historias. Algo que me sorprendeu dos encontros en Mañón foi que non houbo reparo en falar do amor, de como coñeceron as súas parellas. Divertíanse lembrando aqueles momentos. E pensei que quizáis era iso que facía que quedasen gravados na memoria. A alegría. Pero como é que vos coñecíades nas festas, supoño, ou non? Non, mira... non. Meu marido, Sí. no cine. Bueno, non era unha festa, non era unha cena, pero... E no cine donde? No cine de Xusto no Vicedo. Ajá. Levo a casualidade que lle fixeron un boicó a veas porque poñía malas películas. Entón foi o coche de ticos cargado con xente de ticos, rapaces, mulleres, daqui do Barqueiro. Imos interromper un momento a narración. Unha das oportunidades que nos brinda facer memoria é ampliar pequenos detalles das historias que nos contan. O día seguinte, no encontro final no Barqueiro, Rosa contounos a razón do boicot ao cine. Dime Rosa. Foi porque subeu unha peseta. E fixeron un boicot? Sí. E colleron un autobús? Ti estabas no autobús sí. E fostes ao lado, ao do Vicedo. Bueno, pois nesa excursión... Volvamos de novo a Mariflor. Era o domingo de carnaval, en febrero. Claro, eu... Cando entrei, que tanta xente, dixen, madre mía, onde saleu tanta xente? Bueno, túveme que sentar nas butacas de madeira, porque as buenas xa estaban collidas, as renchidas. Non me dice. Bueno, fume pa diante, e despois veu a miña amiga, que o que estaba a cargo de recoller as entradas, deixábame pasar, porque xa sabía que a miña amiga estaba collendo a entrada, e eu entraba para coller sitio. No descanso, preséntase diante de nosotras un rapaz, por certo, moi guapo. Quedemos así mirando, o rapaz conocía a miña amiga, que lle chamaba Marili, porque tiña familiares aquí no Barqueiro, que era a señora Carmen de Pol. Entonces dixe o meu marido, nos presentas? E presentounos. A verdade foi un flechazo. Home, xa dixetes que era moi guapo. Nos quedamos mirando un po outro fixamente. Ao salir do cine, estaba á porta e me dice, te acompaño a casa. E acompañoume hasta a casa, hasta que pasou o Picos, parou o Picos e foi sen Picos. E despois, o que sigueron. Sí, claro, efectivamente. Facer memoria. Queremos que as historias sexan escoitadas a través das mesmas voces que nos las contaron. Nos encontros, priorizamos a espontaneidade fronte á pulcritude técnica. Cremos que o presencial non pode quedar supeditado polo virtual. Por iso, as historias que escoitas ás veces son interrompidas por comentarios, risos ou mesmo conversas paralelas que dificultan a comprensión da grabación. O relato que Ditinio compartiu connosco nas grañas é un bo exemplo disto, pero gustounos tanto que non queremos renunciar a compartilo contigo. Para axudarte a entendelo, ocorréusenos esta maneira de subtitulalo a través da voz. Lembra que se tes calquera suxestión, podes facérnola chegar a través das nosas redes sociais. Pois podoche contar unha moi gorda. Eu coñecía unha rapaza aquí que me gustaba. Entón eu vivía en Mañón. Daquela non tiñas paraugas, nin tiñas gabardina, nin tiñas nada, e había que vir desde Mañón andando. Había unha festa aí, aquí, nun sitio, nun salón que había aí. E cheguei aquí como un pito do que choveu. Entón cheguei aí, había un bar aquí arriba, que aínda ten un balcón por fora, e cheguei ali e díxome aquela muller, ai meu fillo, como ves? E dixo, agora mesmo ves comigo, e levoume arriba, subimos ao primeiro piso, quítame toda esa roupa, e secoume toda co ferro de pasar. Aínda preguntei hoxe, a ver, se vivía para falar con ela, e dixéronme que non. ¡Ay, qué bonito!
Os encontros son abertos e grupais. Trátase de poñer o foco nas lembranzas colectivas que nos sirvan para tirar dos testemunhos persoais. Pero é certo que ás veces algúns temas son arrodeados. Non todo se pode ou se quere falar en público. Tampouco é ese o obxectivo. Non pretendemos curar feridas dos lugares, como tampouco temos vontade de recolla, polo menos non nun sentido antropolóxico. Recollemos, ou iso intentamos, os momentos, o aquí e agora, e non botamos a vista atrás para lamentar un tema que non saíse. Agradecemos e valoramos aquilo que as persoas quixeron compartir. En Mañón xurdiron historias dos escapados na Guerra Civil e dos fusilamentos na Ponte do Barqueiro. Maribel falounos tamén do día no que chegaron 2 homes de Ferrolterra para matar a un cura que tiña delatado a varios fuxidos. Eu sei que se me lo contaron mataron. Pero porque non sabía nada. Aquí, sí. Porque cargaron de escapada, bueno. Claro. Viñeron de cerquiña de onde vivían os nosos. Bueno, da parte de Ferrol, pero máis pa aquí que... Non me acordo como se chama agora. Veuse dali veu pa aquí. E no verano buscando viñeron encima dele. E un tío do meu home era San Cristán. Entonces eles dixeronlle: Niniño, vaite pa casa e non vires pa atrás. Aquel día había 2 enterros. Sí. Xa había os enterros para porque descubriu as que andaban escapados. Por eso viñeron encima dele. E mataron. Mataron. Aquel día Pero estuve así. E o cura foi enterrar un... Matou moitos por culpa dele. Sí. Porque eles confiaban no cura. Claro. E iban xunto dele. Eles denunciaban. Descubría os pobriños e despois mataban os curas. Ese era o secreto do oficio que tiña o señor cura. Pois xa te digo, Así son todos. En cambio, había un en bares, dicía que era Don Tomás, que era pequeniño el. Claro, que el salvou a moitos. Dixo que na parroquia del que non deixara matar a naide. No, había moitos que eran para iso, que eran buenos. Don señor Tomás. Sí, Don Tomás, verdad? Era pequeniño el. Eu dorme. Algo que meus pais lle guardaron un secreto especial hasta que veo o democrático, Adolfo Suárez. Isto foi na posguerra. Andábamos, chamábamos os escapados, e tuveron moito, encargaron a cena a miña mãe, para levar a un palleiro que estaba a 50 metros. Encargaron a cena e que paraba a Guardia Civil, había aquí un destacamento da Guardia Civil. Paraba moito na nosa casa. E estaban os guardias xogando na cociña. As cartas xogaban aí, moitas veces. E miña mãe preparoulles a cena igual que a pós da casa. Meteu un cacharro a comida nun caldeiro das vacas, de dar de comer ás vacas. E logo botoulle verdura por arriba, como que era para as vacas. Entón son por diante os guardias e non se enteraron, levarlle os fugados que estaban... Pero eso facían moitas veces. Sí, las escondidas, claro. Nunca nada comentaron, porque se da que era así, sí. Pero as papas eran papas e comidas. Tiñan bar, sí. Falar con naturalidade deste tema non é o habitual. E non pode ser casualidade que en Mañón exista unha asociación que leva máis de 10 anos traballando na comarca a recuperación da memoria da guerra. As xentes de Nordés, ademais, acompañáronnos en todo momento na nosa estancia en Mañón
E por iso queremos agradecerlo a Ricardo, Maribel, Bernardo, Leti. Nordés naceu, como nacen moitas cousas, dunha comida, dunha sobremesa. Eu e máis o fillo de Mariflor, Luis, que é un gran amigo de toda a vida, e tiña moitas ganas de facer unhas charlas sobre memoria histórica, que aquí nunca se fixeron, e como en todos os pueblos, pues, hai historias que son delicadas, son sensibles. Eu e Emilio Grandío, que é un historiador tamén daqui da zona, entón estuvo falando, desa época. E o ano seguinte fixemos outras charlas tamén co mismo tema, e falamos con Bernardo Penabade para que despois da charla dar unha pequena ruta guiada pola zona das Bañas do Sor, pola Serra da Faladora, por onde se agachaban os maquis, e contando esas historias, esas anécdotas deses tempos. Tamén para redondear a actividade fixemos un xantar. Despois da comida, a tarde estaba moi ben, estaba moi agradable, soleada, entón sentámonos na terraza a falar un pouquinho, fumar un cigarro, tomar un chupito de licor de café e tal. Entón a xente que estaba ali dixonos, esta zona é preciosa, e hai moita riqueza, hai moito patrimonio de todo tipo, histórico, arquitectónico, medioambiental, de todo. Tedes moitísimas cousas aquí. É unha pena que todo isto non haxa unha asociación que se dedique a recollelo, a difundilo, a protexelo, a darlo a conocer. O licor de café, pois, se sabedes que iba un pixo moito. Entón, que iba a dicir que non. Tamén o que pensamos era que tiña que ser unha asociación que abarcase esa zona, a Serra da Faladora. Non chegamos a toda ela, pero sí conseguimos que 3 concellos, como é o Concello de Ortigueira, o Concello de Mañón e o Concello de Vicedo, os 3 concellos xuntos por primeira vez, creo que por primeira vez nos unimos nunha asociación. Levamos desde o 2013, levamos máis de 100 actividades, levamos moitísimas cousas feitas, moitos ciclos diferentes, memoria histórica, micoloxía, algas, arqueoloxía, e despois tamén temos unha que é alternativas do rural, na que intentamos enfocar pois, a xente nova que vexa que hai alternativas no rural, que aquí hai moita riqueza, que ten iniciativa, ten un pouco de gana, que se pode sacar adiante o traballo e crear aquí, fixar población, que queremos tamén, que non se vai a toda a xente que é rapazada, se quede e poñemos encima da mesa exemplos diferentes, cada ano buscamos unha temática diferente e falamos disso. Facer memoria. A oralidade, durante moito tempo, foi o mecanismo exclusivo da transmisión da nosa cultura. Por iso é importante manter os lugares de encontro. A casualidade fai que aparezan temas moi interesantes no último momento. Foi este o caso da historia da bedoira Ramona do Garzón, que coñecemos por unha pregunta de Mariflor a Ixinio. Pois ahora, Ixinio, vou pedir un aplauso e darlle paso. Si, vou pedir. Unha pregunta, que teño unha dúda. Dime. Dun pícaro ou un rapaz que morreu no Vicedo Vello, afogado, era da tua familia? Non, era da miña familia. O meu tío Ixinio, que caeu na farola, cando tiña 24 anos, o día de San Antonio, que estaba facendo unha merenda pois con Beaz, que se chamaba Antonio Beaz. Pero non murió ahogado, Non, pero rompeu a cabeza. Outro. Pero foi na mesma farola. El tiña 24 anos, fora a guerra e acabara a carreira de Menciña. E morreu a causa do golpe. Claro, morreu o día seguinte na Coruña. Morreu o día seguinte e, bueno, xa sabíamos que había de pasar algo así. Porque non sei se tedes oído falar que aquí no Barqueiro houve unha muller visionaria que lle chamaban Ramona do Garzón. Nunha ocasión, o alcalde que había naquele momento, non sei quen era, expatriárona e botarana do Barqueiro. Porque a xente aquí estaba moi agrimada, tiña medo,
vía os enterros, vía unhas cousas, vía outras. E tamén veo cando unha lancha chegou a Ponte do Barqueiro, desembarcaba un home. Aquel home era meu tío. Como veo outras cousas. Como veo, por exemplo, unha cousa que ainda non se deu, pero xa se dará, porque están os mineros aí en Cañoles arrincando cuarzo, e ela dixo, cando Cañoles estea achaiado, virá unha guerra moi grande que se acabará o mundo. Dixo Ramona do Garzón. Non, ainda non empezara a mina. E tamén foi a que dixo, porque me estou contando a miña sogra, de que se iba a xuntar o mar de Esteiro con esta daqui do Porto. Algo así tamén se dixo. Era esa mesma muller. Pois tiña que ser, sí. Sí, votaron, non? Para... Sobre os anos... antes 40, por aí. Aproximadamente polo 40. O alcalde botou na fora. E foise a vivir, creo que a Coruña. Hai moitos máis casos, non? Moitos máis casos. Como cando ela unha vez iba pola rúa, coido que foi con esa señora, e dixo, vai morrer unha persona da calle de arriba. A calle de arriba é a calle do Sol. E a outra preguntando quen era e quen non era, non lle quería decir. Ao final de tanto insistir, dixo, pois vas a ser tú. Mi madriña. Bueno, moitas gracias. Son as cousas que a mí me chegaron. E hai moitas máis. Hai moitas máis. Facer memoria. Nunca escoitara que repartiran pan cando alguén morría, e pareceume poético alimentar a quen queda con vida para lembrar a quen morreu. Nos velorios, os contos alimentaban tamén a imaxinación. Esvaecían as fronteiras entre a vida e a morte, con sentido do humor e boas historias para un suave decorrer do tempo. Mira, os tempos eran duros, pero había tempos moi bonitos daquele, eu acordome moi. Pero pasabas moi ben. A xente máis O pouco que había. en pandilla. É que antes a tardiña, despois de cenar, nas portas das casas poñían uns bancos e sentaban os veciños a falar das súas cousas. Claro. E cando había isto era outra cousa, se había un morto, iba ao povelatorio, eu agachábame nas escaleras onde fora, escoitabas os contos. Pero sabíos todos, todito. Moita xente iba pola miseria que había, porque cando había un difunto, cocían un pan grande, troceaban o pan e dabanlle a cada persona que había ali, dabanlle un trociño de pan. Entón, tú se tiñas fillos, pois non comías, pero traías os cousas. Claro. Porque tamén xente así, había moita miseria. Eu tamén recordo cando había difunto no pueblo que repartían pan polas casas. Sí, tamén había así. Eso tamén. Estas conversas traenme á memoria a infancia, cando a miúdo non entendía os temas de conversación das persoas maiores, nin as súas historias, nin os seus chistes, pero gustábame estar ali, nese momento de intimidade compartida, no que se falaba das grandes verdades do mundo, da vida e da morte. Sabes, que a veces contaban contos pois de medo, de aparecidos, de... Sí, bueno, ese tipo de... da Santa Compaña. Da Santa Compaña. En aquela non había luz. Claro, non había luz. En aquela non había luz. Non te acordas? Que levaban carta arriba, non había como agora. Se había unha caixa ou eso, vai arriba. Pero non había máis. No camiño subían a xente que tamén iba arriba. Eu fumo, sigo sentado. Empezou a chover. Vou meter na caixa, por lo menos non me costo. Así, ó. Pero máis para diante encontraron outro. E tamén subiron para arriba. Cando iba andando, xa levaban un trozo, menos mal os coches daquela andaban moi poquinho. E sacamos de fora, chove ou non chove? Ai, xa sei outra vez. Era para o disco en San Romantis, que era. Sí, que tamén estaban velando un morto. Entonces xa era tarde, xa era casi cerca da mañá, e dixo unha señora a outra que estaba aí, ai, eu vou, que lle vou facer as papas ao meu home que se vai para o mar. E dice o morto, tamén as comía eu. Era todo
Mira, a ver, había, diz que antes que pasaba, había unha enfermedad que se quedaba... Sí. Se quedaba así, a catalepsia, algo así, se quedaba como motos, pero non. Pero non Había estaba. unha rapaciña, pero foi... Tamén, que era cando a peste, como cando vemos ahora este problema, hubo peste. E que aí a xente xa metían en carros, que non había outra cosa. Metían nos carros, levaban ao cementerio, ali empilaban, e despois, bueno. E había unha rapaciña que iba pola calle, foi mal, e tamén, e meteron no carro. Había un amiño que era moi pobre, tiña 5 fillos que morrían de fame. E claro, era de xente bien. E levaba as sortijas na mão. Entón, ele mirou, foi detrás, mirou quando iba, e despois dixo, a noite, volveu a noite. Entón, claro, estaba e tiña esas, pero non lle salían porque tiña as manos hinchadas. Entón, ela levaba unha navalla pequeniña e quixo cortarlle, para quitarlle as sortijas. Pero ao cortarlle, séntase ali onde estaban todos juntos, e subeu, saleu arreando, pero non foi con tu. Ela deu, por favor, non me dejes, por favor, espérame, por favor, non me dejes. Pero máis que estaba no velatorio na casa. Isto contou o meu pai xa moitos anos. Estaba no velatorio na casa e apareceu ela, a filla. E dixo, le debo la vida a esta persona, yo quero que lo busque, papá. Bueno, cansáronse de buscar, pero ao final anunciaban en papelitos que non había como ahora. Entón, el veu e dixo, bueno, mira, así me meten na cárcel, me da igual, pero por lo menos voy a ir. E despois foi, sabe Deus que lle deron. Mira, ves. Paixo de logo Santa María de Neda, te acordas? Bueno, a mellor non se contaron, pero sabía todo. Non sei. Aí había unha rapaciña que estaba para dar a luz. E daquela era, os curas eran que mandaban. Bueno, era así. Chamaron o médico, mirou, e nada. A ela foille mal. Desmayouse, quedou sin nada. Non podía, nin tiña forzas, nin nada, desmayouse. Como o cura tiña prisa, o médico tamén dixo que estaba morta. Non te lo pierdas. Enterrárona. Aos 2 días foron, que había outro defunto, e viron que non estaba sellada ben esa, que salía a sangre polo nicho. Abrirona e tiña a neniña aquí desfeita de tanto como luchou e a neniña nacida. Cando morreu miña sogra, que non hai tantos anos, a miña amiga, Carmiña da Forxa, foi ao velatorio. Era tarde, había un día feo, ibas para casa, era cerquiña, pero dixo yo, Carmiña, non te vas sola, porque eu sou moi medosa, para decirme que todo o mundo ten medo, non? Dixo, non te vas sola, que te van a acompañar. Non, que vou sola. Dixo, non se tonto, que aviso e te van a acompañar. Non quixo. Foise sola. Para outro día, díceme, aí Maribel, porque non che facería caso, é lo que che pasou, muller. Mira, porque hai que coller a calla, despois metes así, ten unha cancela, e meteuse. Entón, dixo que agarraban por detrás. Ela tira e non se daba suelto. Pero nun momento sueltouse e 100 meteuse dentro. E dixen, ela o que era? Despois des que estaba ali, enganchou na cancela. Claro que foi o medo. E rompeu toda a chaqueta. Unha cosa de tamén lle pasou ao meu home, que era mozo. Indo por aí abaixo, por chegamos agora a casa, que indo con amor, pois era un calexón, que agora, claro, a cousa cambiada. E un día viña de unha noite, viña de San Miguel, sabe Dios que hora sería, pero había o lunar bárbaro. E iba por ali abaixo e veu unha sombra que lle capeaba. E que lle capeaba. Isto foi verdade, que contaba eles. E ele sentouse no muro de vea e dali non pasou hasta que foi día. E cando foi día, veu que era un salgueiro. E foi a cando vi un boncinho e cortou os salgueiros. Como sempre neste proxecto, o que levas da experiencia é a xenerosidade da xente e o seu agradecemento. Xenerosidade á hora de contar as súas historias, as súas vivencias e as súas lembranzas. O agradecemento que che expresan as persoas por seren escoitadas,
por teren a oportunidade de falaren das súas cousas e por sentiren que iso ten importancia para alguén, para nós, para ti, que nos estás a escoitar. Este concello tivo 3 dinamizadores culturais. 3 grandes dinamizadores culturais. Hixinio, o noso cronista, Isolina, que é profesionalmente dinamizadora, e máis Luís Real, que é o fillo de Flor. Ben, entón, moitas veces, nestes últimos anos, moitas veces poñemos os maus libres e facemos participar ao Luís nas actividades. Ele está escoitando o que facemos aquí, moitas veces actos organizados por ele. E, así con maus libres, a xente escoita o que nos di el desde Tenerife. Hoxe parecíame demasiado. Entón mandeille unha foto da mai e máis das veciñas e dixenlle se nos escribía algo, pero mirei aí un pouquiño e non había nada. Pero agora chegou. Entón, amigo, grava isto para que saiba o Luís que eu lle presto a voz, pero que as palabras son del. Corredoira, chumaceira, molime, rapeta. Palabras da infancia que case seguro xa non están na fala dos nenos e nenas da nosa contorna. Cantas corredoiras quedan no noso barqueiro? Anda a rapazada nos chalanos pola ría, a bares, por pasear ou ás ribeiras a coller cereixas. É dos traballos de campo que nos queda máis que a lembranza. Molime, estrar, corte. E as cousas prohibidas agora, como botar a rapeta na arnela. Vaise o tempo, mudan os costumes, quedan os recordos. Que importante é a memoria para non desaparecer como pobo. Luís Real, o teu fillo. Protagonizaron este episodio Mariflor, Carme, Nelo, Cefucho, Norbita, Bernardo, Hixinio, Ditinio e Ricardo. Facer Memoria é un proxecto de Berrobambán ideado e dirixido por Paula Carballeira e Chiqui Pereira. Música de Brais Iriarte. Auxiliar de produción Miguel Calvo. Deseño gráfico Nadina Gráfica. E as voces de Nuria Sanz e Iván Davila. A segunda edición dos encontros foi financiada pola Deputación da Coruña. Esta temporada 1 do podcast realizouse coa axuda do INAEM, Ministerio de Cultura e Deporte, para a modernización de estruturas de xestión artística. Facer Memoria.